Ola, nenos e nenas de Ames, son Blas, o alcalde, xa me coñecedes algúns de vós. Estou aquí para que? Para dicirvos que empezamos co modo galego. Este mes que nos queda por diante tendes que activar o modo galego, que xa sabedes en que consiste, nese compromiso que facemos, donde vós durante un mes falades galego no cole, na casa, cos vosos amigos e cos vosas amigas, porque o galego é a nosa lingua, é o noso tesouro máis grande que temos, co cal tendes que falar galego. E vamos a empezar o modo galego co primeiro reto que vos vou a facer. Propóñovos un reto, porque ademais, se facedes todos os retos, ides a ter un premio moi bonito. Cal é o primeiro reto? Tendes que ir ao colexo vestidos cunha prenda azul, da igual, un chaleco, unha cazadora, unha sudadera, e levar unha folla de carballo, como esta, prendida así na roupa, na prenda que levedes de cor azul. Así que xa sabedes, primeiro reto e a activar o modo galego. Chao.